Ya estamos en directo. Buenos días. Siendo las 10:12, se constituye mesa de contratación para la obra en Cervo. Actuacións varias: Lupe 1503, Río Cobo, Lupe 1504, Trasbar, Vila Estrofe, Lupe 1502, punto kilométrico 2 608, A4 360, e Lupe 1505, Cervo, Nacional 642, Sargadelos, Vila Estrofe, Lupe 1502, punto kilométrico 2 190, A4 111. Previamente procedeuse a apertura de documentación administrativa das empresas que se presentan a esta licitación, sendo ela correcta, polo que procede a admisión de Desarrollos y Metas SL e Ordescon SL. De seguido procedemos a apertura de criterios avaliables automáticamente. Desarrollos y metas SL. Acepta tomar parte na licitación. Compromete a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 245.146 euros. 202.600. Compromete a executar unhas melloras de obra consistentes en sostituto de cuneta rebasable revestida de formigón coas características definidas na cada resumen do prego de 0 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Non. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor de obras executadas por importe de 200 euros máis IVE. Declara que ten previsto subcontratar. Capítulo 4, denominación, señalización, total importe en proxecto 4.080 euros. Nombre, perfil empresarial do subcontratista, empresas de señalización con clasificación e medios suficientes pendiente por definir. A efectos de desempate, o número de persoas do cadro de persoal da empresa que represente é de 40 persoas. O número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. O Descon SL. Acepta tomar parte na licitación. Compromete a executar o contrato referenciado polo seguinte importe: 250.128,39 euros. 206.717,68. Compromete a executar unhas melloras de obra consistentes en longitude de cuneta rebasable revestida de formigón coas características definidas na cada resumen do prego de 10 metros. Compromete a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Non. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor de obras executadas por importe de 386,78 euros máis IVE. Declara que non ten previsto subcontratar. Efectos de desempate, o número de persoas do cadro de persoal da empresa que represente é de 13 persoas. O número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. Finalizada a apertura. Pasamos a deliberar.
Ya estamos en directo. Vale, siendo las 10:19, se inicia a mesa de contratación do servicio de redacción do proxecto Nova Ponte sobre o río Navia nun tramo vello da estrada provincial LUP 3501 Navia, LUP 1901 Paradela Alto do Restelo, LUP e 701 Navia de Suárez. Expediente de contratación de la 26 no presente. Continúas, Carmen. Sí, consta en el expediente informe técnico en el que se puntúan pormenorizadamente los criterios sujetos a juicio de valor y los resultados son los siguientes. Afestal SL 2,5 puntos. AR2V Ingeniería y Proyectos SL 5 puntos. Consultora de Ingeniería, Medio Ambiente y Arquitectura SL 4,5 puntos. Noega Ingenieros SL 25 puntos. Quanat ATP Ingeniería 6 puntos. Trabajos Obra Civil Ingeniería SL 26 puntos. Este informe se va a proceder a publicar íntegramente en la plataforma de contratación del sector público, con lo cual ahora procedería a abrir los criterios que son avaliables automáticamente mediante fórmulas matemáticas. Alfestal SL. Acepta tomar parte en la licitación. Compromete executado contrato por importe de 56.300 euros, aos que se engadirán 11.823 euros en concepto de IVA, o que ascende a un total de 68.123 euros. Compromete a elaboración e entrega dunha maqueta física de ponte nos termos e condicións expresados no apartado R do cadro resume .2.2, si declara que non tengo previsto subcontratar, efectos de desempate, o número de persoas no cadro de persoal da empresa que represente de 4 persoas, o número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. AR2V Ingeniería e Proyectos SL. Acepta tomar parte na licitación. Compromete a executar o obxecto do contrato por importe de 76.676,74 euros, aos que se engadirán 16.102,12 euros en concepto de IVA, o que ascende a un total de 92.778,86 euros. Compromete a elaboración e entrega dunha maqueta física da ponte nos termos e condicións expresados no apartado R do cadro resume .2.2, si declara que ten previsto subcontratar en blanco, efecto de desempate, o número de persoas no cadro persoal da empresa que represento de 7 persoas, o número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0. Consultora de Ingeniería, Medio Ambiente e Arquitectura SL. Acepta tomar parte na licitación. Compromete a executar o obxecto do contrato en un importe de 68.222,22 euros, aos que se engadirán 14.326,67 euros en concepto de IVA, o que ascende a un total de 82.548,89 euros.
comprométese a elaboración e entrega dunha maqueta física da ponte nos termos e condicións especificados no apartado R do cadro resume, punto 2.2, si declara que ten previsto contratar Ingeniería Industrial, Topografía e Geología e Geotécnica. A efecto de desempate, o número de persoas no cadro persoal da empresa que represente de 12 persoas, o número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. Noega Ingenieros SL acepta tomar parte na licitación, comprométese a executar o obxecto do contrato por importe de 65.000 euros, aos que se engadirán 13.650 euros en concepto de IBE, o que ascende a un total de 78.650 euros. Comprométese a elaboración e entrega dunha maqueta física da ponte nos termos e condicións expresados no apartado R do cadro resume, punto 2.2, si declara que ten a intención de subcontratar parte dos traballos de topografía e xeotécnica, causa 32, vale. A efecto de desempate, o número de persoas no cadro persoal da empresa que represente é 57 persoas, o número particular de persoas con discapacidade na mesma é de unha persoa. Canat ATP Ingeniería acepta tomar parte na licitación, compromete a executar o obxecto do contrato por importe de 60.217,33 euros, aos que se engadirán 12.645,64 euros en concepto de IVA, o que ascende un total de 72.862,97 euros. Compromete a elaboración e entrega dunha maqueta física da ponte nos termos e condicións expresados no apartado R do cadro resume, punto 2.2, si ten previsto subcontratar os traballos de topografía e os estudios xeotécnicos. A efecto de desempate, claro, esa a nosa responsabilidade que o número de persoas no cadro persoal da empresa que represento é de 25 persoas, Canat Ingeniería, ATP Ingeniería SL, unha persoa. O número particular de persoas con discapacidade na mesma é de Canat Ingeniería SL 0 persoas, ATP Ingeniería 0 persoas. Trabaja sobre Civil Ingeniería SL. Acepta tomar parte na licitación, compromete a executar o contrato por importe de 53.794,15 euros, aos que se engadirán 11.296,77 euros en concepto de IVA, costando un total de 65.090,92 euros. Compromete a elaboración e entrega dunha maqueta física da ponte nos termos e condicións expresados no apartado R do cadro resume, punto 2.2, si declara que ten previsto subcontratar topografía 3.500 euros IVA excluído e geotécnica 17.000 euros IVA excluído. A efecto de desempate, o número de persoas no cadro persoal da empresa que represento é de 7 persoas, o número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. Finalizada a apertura,